Estamos afeitos a que a oferta das máquinas de vending teña este aspecto. Pero que lles parecería mudar estes produtos procesados por pratos elaborados con ingredientes de proximidade? É a proposta que nos fai o Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. La vicedirectora venía de estar en un poco en un hospital con un familiar, se encontró con que en ese hospital pues no había una comida saludable, como lo que pasa en todas las máquinas de vending, mucha chocolatina, mucho poco saludable, y si quieres comer un día pues no tienes opción sin tener que ir a la cafetería. El proyecto para nosotros es muy importante porque es una experiencia que en pocos sitios vas a vivir, trabajar con este tipo de máquinas, y de momento las experiencias que tuvimos en Innova y en esos sitios estuvieron muy, muy bien. Esta semana puideron por fin presentar o proxecto Comida Saudable a todas horas, no que traballan dende o 2023. Trátase dunha máquina de vending que nos ofrece un prato totalmente listo para comer. Pedíamos varias características, que la máquina nos calentase el producto, que para cada producto pudiésemos calentarlo de una forma diferente, todo a través de un microondas, pero tanto tiempo pudiésemos digitalizar un poco lo que es el proyecto todo. Lacón con grelos, carrilleira de porco celta, pescada mariñeira ou caldeirada de polvo. Tamén hai parte doce, como torta de mazá ou de queixo do Cebreiro. Son algunhas das 20 propostas coas que están a traballar despois de testar o seu comportamento. En el momento que veíamos que el sabor cambiaba del primer día al quinto de conservación, eliminaban el producto. Fueron bastante críticos y la verdad que los alumnos trabajaron muchísimo. Ningún tipo de conservante, o sea, se mantiene en frío. Es una cocina que hacemos, envasamos normalmente a través realizamos, abatimos a temperatura de 3 grados positivo, lo embarquetamos en atmósfera modificada y nos ayuda al sacarle lo que es el oxígeno. Para facer realidade o que tiñan en mente tiveron que desprazarse ata Italia. Alí atoparon esta máquina que cubre todas as necesidades para garantir que o consumidor vai gozar do prato nas condicións óptimas. Hay un software asociado a la máquina. Desde el software es donde metemos todos los datos de los platos, es decir, metemos las fechas de caducidad, los días de conservación, los tiempos de calentamiento, el nombre del plato, los pictogramas, y ahí el programa nos permite ver estadísticas de todo tipo, desde los platos que más se venden. Esta máquina podería ser útil, por exemplo, en hospitais ou hoteis para cubrir os horarios nos que non está dispoñible o servizo de restaurante tamén en empresas ou centros escolares que non contan con esta opción. Es que es atractivo porque nosotros que tenemos un servicio que funciona a turnos de trabajo, pues con mucho personal, pues puede ser algo interesante, sí. Creo que a aplicación e as posibilidades de mercado van ser moi moi grandes. Esperemos que algún dos empresarios pois copie un pouco a idea e empece a promovelo. Que ya en muchos establecimientos hay máquinas de vending pues para presentar un sándwich, para presentar una bebida o lo que sea, pues bueno, sería una forma en que ese establecimiento en cuya filosofía ya no existe la posibilidad de dar de comer, pueda tener un plato al servicio del cliente, por supuesto. Polo de momento en España unha máquina de vending destas características só pode atoparse aquí no centro pontevedrés do Carlos Oroza, pero noutras partes do mundo trátase dunha oferta que gaña cada vez máis adeptos. De hecho, aquí en Europa no hay demasiadas, aunque el fabricante es italiano, no hay demasiadas, y donde tienen el 80% del volumen de negocio es en Asia, Singapur sobre todo, y países con muchísimo volumen, Japón es donde tienen la mayor negocio, Shanghái y Japón es donde tienen la mayor negocio. Os pratos que saen desta máquina están envasados en barquetas 100% compostables elaboradas con fécula de maíz. Tamén os cubertos. Como ven, todos os ingredientes do proxecto están coidados ao detalle para facer desta unha proposta redonda.